Hostia, estuvo espeso, Eu hoxe tampouco estou nada ben, tío. Hoxe estamos de estrea nesta canle, nesta... Non sei que iba a decir, iba a decir unha chorrada. Consiste nun verdadeiro e falso. Estou me rayando, vieito. Podemos volver a empezar. Nesta ocasión traemos unha estrea A ver quen adiviña máis... máis como explico isto, vieito? Máis... Moi boa, xente, como estamos? Benvidas e benvidos unha vez máis a Non Vale Furar. Hoxe estamos de estrea na nosa canle, xa que traemos o primeiro verdadeiro ou falso da nosa curta historia. Explicamos un pouquiño que consiste este vídeo de verdadeiro ou falso. Explicámoslo un pouquiño. É un xogo moi sinxelo, cada un de nos trae 5 afirmacións e o outro ten que adiviñar se estas afirmacións son verdadeiras ou falsas, a ver quen adiviña máis. Así de sinxelo, as preguntas no meu caso son a pillar, basicamente. Non sei as túas, Vieito? Bueno, eu tamén nos intentei complicar un pouquiño, pero bueno, tendo en conta de que temos un 50% de posibilidades de acertar, aínda que non teñamos nin a máis mínima idea do que nos pregunta o outro, pero bueno, claro. Mal será que non acertemos algún, ou non? Sería mala sorte. É un xogo moi entretido, moi divertido, no que queremos que participedes. Despois nos comentarios poñédenos cantas adivinastes vos. Imos ter 30 segundos para respostalas. Efectivamente, vale. 30 segundos. E vos na casa igual, 30 segundos. Si vos... Ostras... Se vos pasades, é o que hai. Bueno, se vos pasades é o que hai. Imos aló, non? Somos Dani Gabo e Vieito Baliño. E isto é... Non Vale Furar. Bueno, pois imos comezar logo con este apaixoante verdadeiro ou falso, primeiro de Non Vale Furar, da nosa canle. E como facemos, Cabo? Quen empeza? Pois podemos facer algún xogo. Mira, casualmente teño aquí unhas pipas que eu son moi pipeiro. Se queres, facemos unha cousa. Vou meter esta pipa, aí a vemos, nunha man, e se adiviñas onde está a pipa, empezas ti, se non empezo eu. Así de fácil, va, veña. É boa pipa, non? É de Facundo, non? Un 50 custa a bolsa, así que ten que ser boa. A ver, onde crees que está? Vale. En esta ou en esta? En esta. Esta? Na tua man esquerda. Esta? Sí. Aí está a pipa. Estaba a pipa. Vamos, vamos. Empeza aquí. Non o celebres tanto que non sei se é unha ventaxa ou unha desventaxa. Tamén cho digo. Veña. Bueno, empezar sempre está ben. Golpear primeiro. Vamos. Que empezo eu preguntando, non? Claro, claro. O máximo goleador do Ribadumia este ano no que vai de Liga é Charles con 5 goles. É verdadeiro ou é falso? Tempo correndo, non? 30 segundos temos. Sí, vale, sí. Pois mira, basicamente, Vieito, estou entre dous. E non sei se estás indo a pillar, porque claro, pode ser Fran Fandiño ou Charles. Aí está. Charles leva... Cantos dixeches? 5? 5. Uf. Vou dicir... Quedanche 10 segundos para respostar. É que penso que me estás indo a pillar, pero bueno, falso. Falso, seguro, confirmamos. Confirmamos, falsísimo. Vale, pois marcamos falso. Ou está empatado con Fran, ou está empatado. A ver. Pois, desgraciadamente, Cabo, é falso. Acertaches, estabas no certo. Sí, señor, está... Vamos. Non é que non está empatado con Fran Fandiño. Fran Fandiño é o máximo goleador con 5 e Charles leva 4. Amigo. Leva un menos Charles que Fran Fandiño. Moi ben, pois empezo genial. Pois primeira acertada. Sí, señor. Pois agora... A verdade é que toda a presión para min. Sí, tócache a ti. Isto é como unha tanda de penaltis, tío. A ver. Primeira. Exacto. Seguimos no grupo sur da terceira, porque o protagonista é Borja Domingo, dianteiro do Ourense Clube de Fútbol, xogou nas filas de Levante, Osasuna, Valencia e Deportivo, nos filiais, obviamente. Repito se queres. Non fai falta que repitas. Levante, Osasuna, Deportivo e Valencia, nos filiais de todos eles.
Borja Domingo, un dianteiro espectacular. Doutra categoría. Non me, A non me ver, sona moito o de Osasuna, eh? A verdade é que os outros creo que sí, pero non me sona moito do Osasuna. o tempo corre. Mm. Bueno, sí. Vou dicir que é verdadeiro. Que é verdadeiro. Confío na gran calidade que tiña Borja Domingo de chaval. Vale. Estuvo en grandes equipos como Osasuna, Levante, Valencia e Depor. Confirmo que é verdadeira. Pois efectivamente, Vieito, pasou por todos estes equipos e tamén acertas a primeira. ¡Vamos! Sí, señor, pasou Vale, vamos. polos 4. Pois A mí eu sorprendeume o Valencia. Sabía que estuvera no Depor e nos dous de Valencia. Pois eu non sei por qué, pero sabía que estuvera no Levante no Valencia, no Depor, pero dos Osasuna sí que non tiña Claro, nin estivo idea. no O que Osasuna. pasa que tamén dixen eu, hostia. Estivo no Sabes, Osasuna. pensei eu, ostra, é que Estamos en bucle. pensei eu, se non fora pensei eu, se non fora certo do Osasuna, pois igual non diría Osasuna, igual diría eu que sei un Villarreal, un equipo, un Elche, sabes, un máis da zona esa, o mellor. Claro. Ou non sei. Moi ben non sei. razonado, bien. Bueno, foi sí, a verdade é que son un auténtico coco. Pois veña, dalle cada segunda túa. A ver. Estás preparando para a segunda? Esta quizás é a segunda pregunta máis fácil que teño aquí, que, bueno, eu igual non a sabes ti, pero hai moita xente que sí que vai saber, evidentemente. Que pouca E confianza. a pregunta é a seguinte. O campo do Ribadeo é o Novo San Pedro. Chámase o Novo San Pedro. Que cabrón. Verdadeiro ou falso? Vou quedar fatal diante da afición do Ribadeo. Vale. Novo San É Pedro. máis, non son do Ribadeo, si tal. Xa. Sí, é o Novo San Pedro. Pois mira, Vieito, eu como experto que son en fútbol galego, na preferente, vou dicir que é falso. Non se chama así. Que é? É un Falso, invent. vale. É un invent. A ver, como se chama logo? Vale, no, eso, nada, sí, vale, esa pregunta non me da nada. Seguro que o sabes, ademais. Claro. Pois, efectivamente, é falso. O campo do Ribadeo é o Pepe Barrera. Sí. O Pepe Barrera, chama, Xa un campo sabía. bastante histórico. E sabes de quen é o Novo San Pedro? O Non. Novo San Pedro é do outro equipo, tamén da preferente, preferente. do Vilalonga. Neste Sí, caso, señor. do Grupo Sur. Sí. Non O controlo Novo demasiado San Pedro, do Vilalonga é o Pepe Barrera do Ribadeo. E que aparte, este ano non haber preferente, nós tampouco fixamos nada sobre preferente, Claro, entón claro. tampouco queres que non. Eu o do Ribadeo sabía, o do Vilalonga tiño que recoñecer que non sabía como se chamaba. Sí, O do señor. Pepe Barrera sí que me sonaba. Fuches pero a pillar, Pois agora vou pillar... Bueno, Vouche pillar eu a ti. Porque pasamos... a ver, Segunda afirmación. va, veña, dispara. Segunda va, vez. Veña, va. O xogador Segunda máis vez. veterano do Pontevedra é Xisco Campos. E non vou dicir a idade. Tempo correndo. Pois eu creo que o sei. Ou seja, non sei se estou equivocado, pero creo que sei quen é o xogador máis vello do Pontevedra, creo que non é Xisco Campos. Así que vou dicir falso, falsísimo. Unha auténtica falacia. Vale. É falso. Primeiro creo que me digas quen crees que é. A ver se non estabas equivocado. Churre, pode ser. Estás equivocado, Vieito. Xisco Campos é o xogador máis veterano do Pontevedra e, polo tanto, primeiro fallo do verdadeiro ou falso. Vou gañando. Cantos anos ten logo? Creo que ten 38, pero... Cantos anos ten? Ten 38, creo. Vou non mirar. Pero non sei se me estou... Ao mellor estou me equivocando. Tamén xo digo. Que eu son moi de ter este tipo de fallos así, sabes? Un tipo despistado. Xisco Campos Vale, ahora será. ten 38 e andaba por aí pol Bueso, non sei, Churre tamén, Charles... 39 ten. Ostras, pois eu non sei por que... Eu tiña idea de que era Churre máis veterano de E Churre cantos ten? Pero Miráchelo. Churre ten... é de 89. 39 anos Ten ten 31 só. o bo de Pensei que era Xisco máis Campos, vello. Moi Bueno. animalada. Pois a verdade é que fun de flipado e cagueina, como me suele pasar sempre. 39 anos, un xogador con moita experiencia. Sí, señor.
É todo un seguro para a zaga Do dun Pontevedra. equipo como Pontevedra. Sí, señor. Para unha categoría como segunda B, moi bo xogador. Imos Capitán do ca... Mallorca o ano pasado, non? Ainda que xogaba pouco. Claro, en primeira. Cuidado. Aí queda iso. Sí, señor. Sí, Imos ca señor. terceira logo. Bueno, imos pois... Sí, imos a uns, non? Marcamos o primeiro e fallamos o segundo. Non. Eu metín os dous. Son un killer, como Iker Hurtado. É certo, metiste os dous. Bueno, a ver se agora este non enchufas. Vamos ca terceira pregunta para cabo. Na terceira división, Grupo Norte, o séase, Grupo A, o que máis te gusta, Che. hai máis de 4 equipos con 30 goles ou máis en contra. Máis de 4 equipos con 30 goles ou máis en contra. Son goles, Tirando de verdadeiro ou falso. Hai máis de 4 equipos con... Tirando de cifras. Hai máis de 4 equipos con máis de 30 goles en contra. Esa é a afirmación. Vale. Correcto. Mira, correcto, esa así é. de primeiras, as Pontes recibiu máis de 30. Buah, é que pode ser por un gol, es mala xente, pero bueno. Vou tirar Estudiantil, Sí, pode ser por un gol, exacto. Estudiantil máis de 30. Sí, Estudiantil, as Pontes, Fisterra e Paio Saco. Máis de 4, pero se son 4 é falso, é falsa. Afirmación falsa. É falsísimo. Ten que ser máis, falsa. Seguro. Confirmamos. Pechamos. Seguro. Pois, desgraciadamente, é verdadeirísima, cabo. Sí. Campaneaste, sí. Os 4 que dixeches eran correctos, pero faltou o Viveiro. O Viveiro, claro. Máis de 30 gols. Sabes o que pasa? Que pensei Claro, que ibas a ir a pillar claro. e que o Viveiro ou que sei, ou as Pontes, un equipo así que iba a ter 29 goles en contra e que me ibas dar a puñalada trapeira. O equipo máis goleado é o Estudiantil, con 38 goles en contra. Despois 30. sigue o Paio Saco con 35 goles en contra. O terceiro é o Viveiro, con 34 goles en contra. O As Pontes ten 32 e o Fisterra, que estaba aí no límite desta pregunta, ten 30. 30. Sí, señor. Así que eso. Pois nada, primeiro falliño 30, para min. Solo. Como pensas que estará levando a xente dentro da casa? Que estarán acertando moito, pouco? Bueno, por exemplo, o de seguro que máis que nós, a Sí. xente que acertou, porque Eu a verdade é Non que sei. as dúas que adiviñeinas un pouco de sorte. Imagino que eles tamén tiran un pouco deso, pero bueno. A ver se me das empatado, Vieito. Imos pola terceira túa. Vamos. Pasamos vamos a primeira vamos división, alá. ao fútbol profesional. Kevin Vázquez, Veña, vamos. xogador do Celta, estudou Química na Universidade de Vigo. Isto non esperaba. É totalmente verdadeirísimo. Ou, bueno, non me queras facer a trampa, será enxeñería química en vez de química ou algo así. Non. Mochei. Ostras, eso, A ver, hostia. o que está claro é que as Non afirmacións me teñen que fastidies. ser Bueno, verdadeiras veña, ao 100%. Sí, veña, eu digo verdadeiro. Eu sei que Kevin que estudiou algo de laboratorio, química ou algo así, sí. Porque Dir aparte, verdadeiro. Sí. Pois Digo sí, verdadeirísimo. é verdadeiro. É verdad, Kevin non o sabía eu, imagino que ti xa o sabías porque claro, un hincha como a ti do Celta de Vigo, pois efectivamente, Kevin Sí. estudiou Química e con esta resposta empatas. Estamos totalmente empatados encarando a reta Empato final. douses. Empate a douses. Dous Fora acertos. teñen Hai tensión, hai tensión, e aparte eu agora teño dúas preguntas que son complicadas, dúas preguntas de historia, Non aparte, teño históricas. ningún problema. O Club Deportivo Lugo é o segundo equipo galego na clasificación histórica da segunda B. Verdadeiro ou falso? Eu que sei. O Lugo estivo moitos anos. Douche unha pista. A ver. O primeiro é o Pontevedra con 35 temporadas e máis de 1700 puntos. O Pontevedra está cuarto na xeral, por detrás do Baracaldo, do Cultural e do Melilla. O segundo equipo galego, pensas que pode ser o Club Deportivo Lugo? Hai outros. Vale. Outros moitos que estuveron anos aí. Vale. Pois vou dicir, é que sabes o que quen pode entrar aí? O Club Deportivo Ourense, pero vou dicir que é verdadeiro. Vas dicir que é verdadeiro? Pois non, cabo, que mau,
agua, non é verdadeiro, non é verdadeiro. É o Clube Deportivo Ourense, que como ben apuntabas ti, está por diante do Lugo, porque é o terceiro equipo galego, o Lugo é Non o me cuarto, jodas. pero o segundo son dun pouco máis do norte, é o O Racing Racing de de Ferrol, o histórico Racing de Ferrol, Carallo. sí, con 26 tempadas e 1.289 puntos Bueno, na é categoría. unha pena. Despois, eso, terceiro o Clube Deportivo Ourense e cuarto o Lugo. O Ourense saca allí 24 puntos máis co Lugo. Ollo, Moi ben. solo. Bueno, pois un falliño máis. A ver agora ti que fas. Sí, Imos aló. poñémonos por diante. Vamos A a ver. poñer por diante. Hugo Imos. Rama, futbolista do Lugo. Falando do Lugo, pois mira, outra do Lugo. Ten tatuado o seu can narco nunha perna. Repito, Hugo Rama, futbolista do Lugo, ten unha tatuaxe do seu can narco na perna, na súa perna. Non sei en cal, nunha delas. Vale, se digo que ten un tatuaxe do can, pero o can non se chama narco, Fallo. pínzasme. Non serás tan... É fallo. En serio, vas-me facer adivinar como se chama o can de Hugo Rama. Intuición. Bueno, pois, mira, Gustache o nome, narco? Casualmente, Narco. A ver, sí, e de feito, vin o can sei como é, non sei se é, bueno, pero é un can destes así, con pintas de narco, a verdade, un pouco. É porque teño visto en fotos. E aparte Hugo, pois gustalle moito tatuarse, de meter varios. Así que vou dicir verdadeiro, Tatuarse un can. Home, se é o teu can, tío, por que non? Dis verdadeiro, estás seguro? Non sei. Deixache cambialo. Digo verdadeiro. No, digo verdadeiro. Hugo Rama ten tatuado na súa perna a narco, o seu can narco, o Pois... de narco. Efectivamente, correcto, ten tatuado o seu can narco. Sí, señor. Estás por diante, Vieito, me cago. Bien. Cago na puta. Bueno. E aparte, se te digo, hasta me sona o nome, tío, de velo no Instagram dele e tal. Non sei se me sona, pero o can sei que é un can así, con pintas de narco, tío. A ver, parece pintas de narco. Un sito millán. É un bulldog, creo, bulldog francés destes. Non sei se me equivoco, pero... Claro. Moi bonito, moi bonito. Ademais, Home, eso. pero ti, eu que sei, chamarías de narco un caniche, por exemplo. Chamarías de un narco un can patada destes. Fíjate. Bah, que va, narco ten que ser un can así un pouco, que Potente, asusta un pouco. Un Doberman, algo así. Que narco é ese? Bueno, pois pasamos a última ronda. Estás por diante. Bueno, tes que acertar e que é reu. Telo realmente complicado, Cam. Se A verdade é que empatamos, isto é un match ball. Como non acertes, adiós. Se empatamos, buscamos unha para desempatar, agora en directo. Sí, pero eu, Non sinceramente, digo a verdade, igual esta é a pregunta máis complicada que teño, mellor, Pois a min gustan as cousas difíciles. Vamos a falar, imos falar de Juanito, xogador histórico de moitísimos equipos, sí. E que sigue xogando, que este ano vai xogar no Sigüeiro con 51 aniños, Non está nada mal. Cabo, casi máis do doble dos que tes ti. Durante os anos 90 estivo nos seguintes equipos: Compostela, Deportivo, Betis, Racing de Ferrol, Mérida, Levante e Toledo. Que durante os anos 90, que estuvo en todos estes equipos, só hubo un destes equipos que estaba en primeira división mentre estuvo el. Menuda afirmación, Vale. Pois... Solo un destes equipos estuvo en primeira cando estaba Juanito. Solo un destes equipos, Compos, Depor, Betis, Racing de Ferrol, Mérida, Levante e Toledo, estuvo en primeira con Juanito no equipo. Só un deles. Nos anos 90, E todos estuveron nos anos 90, casi. Vale. É complicada, a verdade. É menos o Racing tamén. Verdadeiro. Só un. Mollaste. E o un era o Compostela. Bueno, derecha por verdadeiro, pero ao final pasaste de listo. Efectivamente é verdadeiro, pero non era o Compostela, era o Depor. O Depor. Foi o Depor o único equipo, o Deportivo, o Depor, sí. Sí, porque foi sí, foi nos primeiros anos dos 90, e o Compos e o Betis coincidiron que estaban en segunda. E o Mérida e o Levante tamén. Maravilla. Así que eso. Vale, pois teño opcións de empate. Empate 2, non? Agora mismo a 3. 3-3. E ti tes a última para gañar. Isto, penalti, a vida ou morte.
Imos. Volvemos á Vou terceira meter. división, o que máis nos gusta. E a afirmación é a seguinte. Vamos. Miguel Duque, dianteiro do Bergantiños, ten unha liña de roupa chamada Duque Bah. Style e estudou moda e deseño. Joder. Buah, é que non teño nin idea, tío. Non teño nin idea, tío. É que non sei, tío. Pois intuición como... Vou dicir... Veña, sí. Vou dicir que é falso. É falso. E de feito ainda digo que estudiou outra cousa distinta. Non estudiou moda. É falso. Lamentablemente, Vieito, Seguro. é falso. É falso, acabas de gañar o verdadeiro. Vamos! Increíble. Bien. Inventei, non é un invente manual. De feito, Miguel Duque non sei se estudiaría algo. En plan, díxeno por dicir, sabes? É que te coñezo un pouco, xa me conoces esas movidas túas, así, de inventazos, claro, tío. claro. Así dese... Tal cual. Tú vas un pouco de punto dese... Tal cual, tío. E a miña cara, coñécerme a cara, tío. Cago na puta. No, pois pola cara fixei, non cho quitei pola cara. Por certo, golazo outro día, Miguel Duque é xogadorazo. Do noso modista. Pois ata aquí, señor. non? Gañaches o primeiro verdadeiro ou falso. Como te sintes? Bueno, a verdade é que para min é unha satisfacción, ao final é unha recompensa a todo o traballo que levo facendo durante estes tantísimos anos. Para min é un soño estar aquí e, bueno, moi contento, moi feliz e dedico-llo á miña familia. Moi ben. De manual, resposta de manual. Teño que dicir que as túas eran máis complicadas. Que va. Nah, non te creas. A ver, eu penso que, sobre todo, as dúas últimas sí que eran complicadas. As dúas últimas. Este xogo Pero é así. bueno. Agora, tras esta aplastantísima victoria de Vieito por un incontestable 3-4, 3-4. Creo que foron, no, sí, 2-3. 2-3 ou 4-3? 4-3, 4-3. sí. Non está mal, non está mal. Adiviñamos casi todo. Despois deste apaixoante 4-3, agora gustaríanos tamén que nos dixerades vos as respostas que acertaxedes. Así que podedes utilizar os comentarios por aquí abaixo e irnos poñendo que a nós tamén nos fai nos gracia e Sí. tamén nos gusta saber que a xente sabe máis que a nós, realmente. Por certo, esta sección seguirá adiante nas vindeiras semanas, meses. Temos pensado traer a xente a participar a este verdadeiro ou falso, que creemos que é un bo formato para traer invitados. Nada, non? Ata aquí. Ata aquí, e recordarlle tamén a xente que nos estea vendo que o próximo martes temos unha cita importante, non vale furar, non sei, Cabo. Sí, empeza 2 días despois, programa en directo aquí en YouTube de Non Vale Furar. Esperámoslos a todos para falar e nada, andar aí de risas. Dar un pouco a brasa co tema que as cousas do fútbol, basicamente. Que é o noso, é o que se nos dá ben. Pois moitas grazas a todos. Agora xa sabedes, o de sempre, suscribidevos á nosa canle, dadelle un like ao vídeo, utilizad os comentarios, seguidnos en redes sociais, etc. Moitas grazas, e vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.